O meu nome é Iago, son veciño de Cambados e vivo moi preto da praza. Paso por aquí case todos os días. Entón unha idea que teño de hai tempo é que non me parecía normal que a praza aínda a día de hoxe estivera aberto ao tráfico. Entón, por iso empecé unha campaña en internet de cara a recabar apoios e conseguir que a praza por fin fora peatonal, que é o que entendo que debería ser, que non é unha idea que sexa novidosa ou que sexa arriscada, sino que se está facendo en moitos sitios e en todos lados resultou, a maioría das veces, positivamente. Pero unha chamada a xente que ten comercios por aquí, que ten locais, me gustaría que pensaran en que pasou en todos os sitios que se procedeu a peatonalizar unha zona bella, en Pontevedra, en Santiago de Compostela, xa tanto tempo, na Coruña, en Ourense. Estamos falando de concellos de todas as cores políticas, como se revalorizaron os negocios, como aumentou a cantidade de xente que transita pola rúa. Hai centos e centos de persoas cada fin de semana mercando, paseando, xantando. Eu creo que sería conveniente que, gañe quen gañe as próximas eleccións, tivera claro que isto é algo de carácter transversal, que non é a favor de un partido ou a favor de outro, senón a favor de Cambados. A mí me gustaría que se vira así. Os veciños e veciñas de Cambados somos privilexiados ao poder contar no noso concello con un entorno como a Praza de Fefiñáns. Desde o Bloque somos conscientes do interés que ten un contorno como este, interés que trascende o propio de Cambados, e pensamos que é un dos puntos de interés histórico-artístico máis importantes de toda Galicia. En esa liña nos levamos moitos anos intentando conservar este contorno, intentando potencialo tamén por medio de diferentes campañas e por medio de diferentes actuacións. Nos anos 90 comenzaron para impedir a construción de determinadas urbanizacións ou estructuras, ou incluso tamén impedir que os transportes pesados pasaran pola Praza de Fefiñáns. Xa no ano 2000, unha campaña en favor da peatonalización da Praza de Fefiñáns, que estivo incluso apoiada, aparte de por a maioría dos veciños e veciñas de Cambados, polo Parlamento galego e incluso tamén pola Universidade de Santiago de Compostela. En contra das nosas peticións e das nosas actuacións estivo sempre o Partido Popular de Cambados, que, en contra de todo sentido común, sempre se posicionou a favor de que esta praza pois fora unha especie de autoestrada. Fixádevos que nos últimos 25 anos aproximadamente prácticamente non se fixo ningún tipo de actuación que potenciara a Praza de Fefiñáns. Así que o Bloque nas próximas eleccións municipais tamén seguirá coa súa proposta de que a Praza de Fefiñáns sexa un centro de atractivo turístico de Cambados, que deixen de pasar os coches pola Praza de Fefiñáns e que todos podamos disfrutar da plaza sin medo a que nos atropelle algún vehículo. E xa sabes, se queres coñecer máis das nosas propostas, esas nosas actuacións, o que podes facer é consultar o blog do candidato do BNG, ou ben a nosa páxina do Facebook, ou incluso o canal do BNG en YouTube.